pianista argentino de orixe galega, Juan Carlos Campas, ofrece esta noite un concerto no Teatro Principal de Ourense. Na compaña doutros 3 músicos vai presentar o seu disco A Viaxe, no que conta a través da música a historia da súa familia e a de milleiros de galegos que emigraron a Argentina na busca dun futuro mellor. Así nos despedimos, grazas como sempre pola compañía, desfruten da fin de semana, ata o luns.